Se todo segue segundo o presente, el Nosa fará efectivo o seu peche industrial o vindeiro 29 de xullo ante a falta de comunicación de Costas do Estado o expediente de caducidade da concesión para a súa posible prórroga, unha nova que reciben de xeito positivo dende a Asociación pola Defensa da Ría. En calquera caso, nós non admitiríamos ningún paso atrás no tema do peche definitivo del Nosa no día 29 de xullo. É algo que vimos reivindicando hai tempo, é algo que decíamos que tiña que pasar, inevitablemente. A concesión del Nosa caduca nesa data e nós, como digo, non admitiríamos máis retrasos. E igual que non admitiríamos un paso atrás no tema do peche definitivo día 29 de xullo del Nosa, tampouco imos admitir que non se revise a prórroga, a bochornosa e ilegal prórroga que deu Mariano Rajoy en tempo de desconto a ENCE. E así o exixiremos porque, repito, é o futuro de Pontevedra e a comarca o que se está en xogo. Dende o Comité da Empresa mantiveron na xornada de onte unha reunión con representantes da Xunta de Galicia e tras a mesma agardan que o Goberno galego mova ficha, polo que tamén esperan unha resposta de Costas a última hora coa ampliación e con esta concesión, unha nova que sería, segundo a APDR, negativa para Pontevedra. En todo caso, admitimos esta nova como algo moi favorable para a sociedade pontevedresa. Eu creo que nesa data de cumplirse o que agora esperamos, vai a ser o inicio do futuro de Pontevedra e da comarca. O progreso pasa en Pontevedra por pechar definitivamente o complexo, porque é a única maneira de progresar desde o punto de vista ambiental, desde o punto de vista social e, sobre todo, desde o punto de vista económico. Dende o Comité de Empresa non creen que se poida producir a tempo esa autorización, xa que lembraron que ata o momento non houbo ningunha comunicación por parte de Costas e que nas últimas semanas se produciu un cambio de responsables ao frente do Departamento Ministerial, co cal contan que non sexa efectiva esa prórroga o que traería consigo o peche da empresa para finais deste mes.